Asociación de Sordos de Santiago y ahora trabajo en el grupo de voluntariado para personas sordociegas, para evitar pues, las barreras de comunicación, para personas sordociegas y que no estén pues, desvalidos cada uno en un sitio, que puedan contactar y que para que estén solos y tengan más contacto. Por eso yo he venido aquí. Hola, buenos días. Yo soy de la Asociación de Personas Sordas de Ourense. Pues llevo también el tema de voluntariado de sordociegos como mi compañera, anteriormente explicado. Eu son a traballadora social do Concello de Ferrer, na provincia de Pontevedra. Bueno, estou aquí para empezar coa acción voluntaria do Concello Rural. Eu son Mar Barreiro, son traballadora social e son técnico do Concello de Oleiros. Yo, Cora González, y técnico de acción social de la Fundación Secretario Gitano en Santiago. Si, a miña misión aquí é moderar o grupo de traballo, este grupo de traballo 5, sobre a metodoloxía de acción voluntaria e calidade. Bueno, yo apoyar a Mar recogiendo las opiniones y bueno, registrando, que haya registradas esas conclusiones a las que se llega en el grupo de trabajo. Esas herramientas hay que valorarlas, porque para mí, yo cuando dejé a mis manos, me pareció una herramienta para ese colectivo tremenda. Eso a veces es más que ayudar a una persona que tiene esa situación de sordera o de otra cualquiera otro problema que tenga, el de darle mecanismos para su incorporación a la vida del resto de los ciudadanos. Entonces yo creo que eso, valorando eso, es la mejor manera de fiscalizar si eso se cumple. Efectivamente, es cierto que las asociaciones recibimos un porcentaje de ayuda pública, ¿no? Pero a nivel de porcentaje bastante pequeño, por lo menos hablo por experiencia y pienso que todos necesitaríamos más, ¿no? Más recursos económicos. Entonces, al ser esa cantidad tan pequeña, evidentemente, ¿cómo se va a desarrollar ese tipo de inspección o de seguimiento, ¿no? Porque claro, es distinto que si por ejemplo se subvenciona pues, un 10% del gasto que hay en la entidad, entonces ¿cómo se va a hacer ese seguimiento? ¿Se hace una inspección sobre ese 10% o significa una inspección a qué nivel? No me queda claro. Nos, en todo caso, aquí o que estamos sacando a debate é que tal vez un novo reto que aparece neste tempo é lograr, como decía, coa fórmula máxica para garantizar isto, que é a finalidade do ámbito de metodoloxía, articular mecanismos que garanticen eso, que garanticen, como decía, un asesoramento, un seguimento, unha inspección e unha avaliación das entidades de acción voluntaria. Los bancos de alimentos no tienen subvención de la administración ninguna. Bien, pero eso no quiere decir que no exista un control, que por muchos controles exteriores, si la propia entidad no lleva un control efectivo de que cumple con los fines y objetivos que tiene señalados por estatutos y por los objetivos que queremos alcanzar, pero vamos a tratar de plantear os objetivos que sexan alcanzables na duración temporal do programa, é dicir, canto tempo queremos actuar para alcanzar estes objetivos? Un ano, 2 anos? Bueno, pues vamos a plantear os objetivos para que esta necesidade, como decía, desapareza ou polo menos disminúa. Traballo no Secretariado Xetano en Lugo, coordino voluntariado nesta entidade, traballo tamén en Asnais, que é unha asociación de discapacitados intelectuais, tamén na cidade de Lugo. Estou neste grupo de traballo coa función de secretaria, de recoller un poquinho cales
son as liñas de actuacións, os pensamentos comuns ou non, que van sair destes grupos de traballo. Eu son Emilia, traballo na oficina de voluntariado da Universidade de Vigo, no campus de Pontevedra. Estou intentando coordinar este grupo moi numeroso. A metodoloxía que estou utilizando é dividilos en pequenos grupos intentar que respondan, porque o noso ámbito, o 5 de inspección, en tanto limitado a líneas estratégicas, só hai unha, entonces estamos centrando en contestar as preguntas de que conseguimos hasta ahora, que nos queda e como podemos mellorar nun futuro, non? E iso é o que están traballando en pequeno grupo, logo poñedémolo en común entre todos os grupos ás 4 sobre as 4:30 para elaborar unhas conclusións para o plenario. Claro, depende de como tú funciones a nivel de la acogida de voluntariado. Es decir, y eso es muy difícil de que todos lleguemos a un acuerdo, conveniemos a fórmula de acceso. Para mí, a fórmula de acceso es pasar primero creando su información y después una entrevista conmigo. Y para otros será dar la información que no está leyendo y no sé. Por eso es la competencia, para saber precisamente lo que está funcionando de estas esa entidad de familia Valles tamén apuntaría ao final, ao principio, pero unha realidade que se dá, que foi o que falábamos a compañera, que ella estaba comentando no resume que faga ela, deixar explícito, facer ver que existe unha realidade que aquí nos contaba, que hai voluntarios que non están en ninguna entidade, pero están facendo voluntariado, e que ese xente que debería estar, se non atopa unha entidade que lle guste, coa que coincida na súa forma de ver e fazer as cosas, pois debe haber algunha entidade ou un consorcio, digamos, o mellor auspiciado por a Xunta, donde estes voluntarios pudiesen, porque estes voluntarios sí que non tenían ningún control. Sí. Pues que aporten dinero para que estas personas se reciclen, non? Pasa que se formen. non xa nun concello, que nun concello sempre é demanda, non? En cualquier... Pero eu creo que unha asociación, menos para facelo ben, pois tamén habría que potenciar a profesionalidade dos responsables. Que os que teñen xa teñen e os que non teñen, os que diciste máis. Pero simplemente para que sepan que falamos diso, que non sabemos si a solución sería o patrocinio ou convenio, que non... Sí, as bases. Cumplir unos requisitos legales. Entonces, con respecto ao que conseguimos, nos pensamos que desta liña estratégica número 17, os 4 puntos que veñen aquí, pois non se conseguiron porque pensamos que non se desenvolveron moitos deles. O sea, nós non tiñamos coñecemento de que se constituirá a Comisión Galega de Arbitraxe e Conciliación, de que as oficinas municipais tuveran ese tipo de funcións, outras, pero non esas. Entonces, bueno, que non se conseguiron porque pensamos que non se levaron a cabo, non sabemos as causas. Con que se pode facer? Remodelar esta liña de actuación, darlle outro pulo, sobre todo porque non se axusta para nós o título de epígrafe, metodoloxía de acción voluntaria de calidade, co que despois aparece nos contidos, que en todo momento se habla de inspección, de mecanismos de seguimento, de avaliación, etc. E despois parámonos bastante tempo tamén no tema de redefinir os conceptos, é dicir, inspección non é igual a calidade. Que a ti te inspeccionen que cumplas ca normativa, ca lei que hai de voluntariado, que cumplas eses requisitos, e que si estás nun registro de actividades de acción voluntaria, efectivamente teñas voluntarios e estás cumplindo ca norma, non ten nada que ver con que eso sea un traballo de calidade. E o mismo pouquiño que control non é igual a metodoloxía, é dicir, o método de traballo non ten nada que ver con que este controlado por alguén. Con respecto a que nos queda por avanzar,
a nos parecíanos moi importante definir a calidade na xestión do voluntariado, é dicir, si no punto anterior decíamos que non ten nada que ver, pois nesto que é metodoloxía da acción voluntaria de calidade, definir que entendemos por calidade, hacia onde debemos avanzar todas as entidades. El modificar tamén, que penso que saleu nos outros grupos, modificar un pouco a terminoloxía, términos como inspección, buscar outra terminoloxía que non sea como tan agresiva, tan de outros entornos, pero que garante pois, o que se pretende, vamos, o que nós pensamos que é o espírito, que o controle e o seguimento da normativa. Creemos que se conseguiu que haxa oficinas municipales de voluntariado en casi todos os concellos, que conseguimos un marco legal en que ahora hai que facer unha revisión, que xa temos un marco de referencia, que ahora hai un referente social, como que se potencia socialmente as labores do voluntario e estáse dando máis divulgación e máis reconhecemento. Que conseguimos unha preocupación política hacia o voluntario, ainda que hai que seguir apretando as tornas. Creemos que quedamos por conseguir de dotar de máis recursos humanos e materiais as oficinas de voluntariado, porque hai concellos pequenos nos que o voluntariado leva outra persona que ten que levar moitos proxectos á vez. Queda tamén por facer que hai que deixar claro cal é o traballo do voluntario, que as entidades ou os concellos non nos utilicen como sustitutos de profesionais e que non se diga mándame un profesional e 4 voluntarios para realizar un proxecto que o mellor necesita 4 voluntarios, ou sea, 4 profesionais.